¡Desempaquete! Si amanece y ves que estoy despierta porque de tu amor aún no estoy llena, ámame otra vez, con las mismas fuerzas que la primera vez. Y de paso te fago un desempaquete. Ai, que canción tan bonita. Que tempos aqueles en que as cancións contaban cousas, verdad? Verdad? Bueno, dúas caixas, por que? Porque unha só trae un disco. Esta. Un desperdicio de cartón. Por que non fago ASMRs? Porque, chicos, a vos chegou coa caixa do principio. Entón, un desperdicio de tal, pero non está el desperdicio porque logo que hai dentro. Son tontuno. ¿Qué disco es? Pues es la Billie Eilish. Que esta también es un poquito pataliebre también, ¿eh? Mira la que... ¡Gafas! First Time International Pressing Clear Vinyl. Está un poco así como de... Bueno, parece que cuando tiene que pasar para los desempaquetes. Por cierto, ¿sabéis de esa página web? Chula, chulísima. Por agora a venta non está operativa, que vai estar xa, pero quisemos subirle primeiro para que podades, pois eso, cheirar un pouquiño, porque tedes tamén os eventos que facemos aquí en Río Lagares, e pois hai un... Bueno, pois aí van desapartados, vas pipeando polos apartados e sabedes o que hai. Pois información sobre como funcionamos e por qué, todos os discos que van entrando na tenda, enlaces aos desempaquetes e a outros vídeos, e logo tamén hai un apartado para venta por correo para as persoas que non podedes pasar por Vigo a coñecernos aquí en persoa. Que non lo pedíades, e digo, pues mira, pues a verdad que ven porque así nos axudamos todos. Vos evitades ter que comprarle as mafias, as asinas, e nós, pues, podemos mover máis discos e sair radiante ao mellor con un pouco máis de facilidade sin tantos problemas. Así que xa sabedes, Río Lagares, todo seguido, .gal, G-A-L. Por qué? Porque somos galegos, estamos en Galicia. E estes desempaquetes en que os facemos? En chino-filipino? Non. En mandarín tampouco. CD de Hiromi, que é xaponesa. Esta cría con 16 anos se foi a ver a Chicorea. Flipou e se meteu, ela era pianista, e se lanzou ao jazz e ao jazz funky, ao jazz fusión e todo este rollo. E a nos gusta moito. E tiñamos un cliente que non ten plato, pero lle gusta moito Hiromi. Entonces te pedimos o CD, o Sonic Wonder de Hiromi. Hiromi. E agora Amalia Casa de Viños, ou sexa, Amy Winehouse en Half Speed Master. Que non me lo repito máis, que é un sistema que fai que os discos soen moi ben. Entón é o Back to Black en edición doble álbum en Half Speed Master. Valerie, que me gusta a mí, Valerie. E when my tears fall down, algo así bien. Tears dry on their own. O sea, que as vaguas secan por sí solas. Cliff Burton, Lars Ulrich e James Hetfield. Esto ten que ser Metallica. Remastered for the first time, the album that starts it all, Kill Them All. O sea, matas a todos. É unha canción, un disco moi bo para anunciar un matamosquitos. Porque, chico,
Xa sei que eles só nos pican e nos os matamos, pero é que, chico, cando pican molestan mogollón. Drive, Decide When They Sleep Tonight. Isto coido que é unha fase do soño que se chama REM, Rapid Eye Movement. Ou non, pois sí. Automatic for the People. Todo automático para a xente. Tanto traballar. Xa coñecedes a REM, coñecedes a REM, a Michael Stipe e toda a peñita. Pois son moi guais e teñen un tempo, pero hai que seguir traendo os discos porque, mira, e estos tamén teñen tempo, pero mira, en relievo, pero non é un disco de jazz, non é un disco de jazz, é un disco de Queen, que se chama Jazz, e aparte de estar a capa así en relievo super cookie, super mona, está en Half Speedmaster e en 180 gramos, esa portadón, edición maravillosa, Queen no seu máximo esplendor. E este está reflexionando, como dicindo, subei unha escaleira para nada, ou que fago agora? Pois agora collo e digo, mira, xa non son deluxe, agora son Xoel López. Galego do norte, acabou o desempaquete. Ai, que poucos paquetitos vou facer hoxe. Ves, 2 caixas para que? Para que, en fin. Mira, temos, agrupar. Pois agrupemos, bueno, ao mellor ata aí sí, ata aquí tamén, e ata aquí tal. Ala, vamos a meter o CD nos paquetitos, porque hai moi poucos discos, entonces así. Desde chicas, Hiromi, xaponesa, pianista, ten discos de jazz, ten discos de jazz fusión e ten discos de jazz un pouco loco como este, donde colle sintonías de videoxogos e as interpreta ela ao piano como se fosen composicións de jazz. É unha friki, sí, como a nós, unha que deixou o grupo de WhatsApp que se chama Amalia Casa de Viños, Amy Winehouse, o seu miticazo disco Back to Black, pero en Half Speedmaster e edición doble álbum. Non parece baratito, pero, chico, ai, Love is a Losing Game, que bonita, pero esta canción non milla neste disco. Igual a meteron, por ter doble álbum, igual a meteron así de extra, é unha preciosidade esa canción. E Billie Eilish, que é pop, electrónica, electropop, poporropop. Ela é moi cookie, moi linda, cada vez é menos gótica e iso é sempre de agradecer. Me gusta que a xente evolucione e vaya cumplindo anos. E xa que estábamos con pop, electropop, bueno, a ver, Xoel López moi electropop non é, pero tampouco é un pop así cansino. O disco en edición rosa, que me parece moi boa idea. Oniria Popular dibuja el rastro de una vida en tránsito permanente, un camino de baldosas infinitas. Bueno, pero ¿qué te crees que eres? La Judy Garland por el camino das baldosas amarelas. Xoel López, unha portada así como un pouco ardente, o seu disco novo, editado por Esmerarte, que é unha produtora galega. E de Xoel pasamos a R.E.M. ¿Cómo se chamaba o socio de Michael Stipe? Non produce Scott Litt, xa sei, pero bueno, que R.E.M. en principio parece ser que xa non existen, ainda que se levan ben porque non van a coller a facer un par de discos novos, pois igual os fan. En todo caso, a carreira de R.E.M. impecable. O seu primeiro disco a mí me parece un discazo, ainda que non está o sonido R.E.M. todavía desenvolto. Don't Go Back to Rockville se chamaba unha canción dese disco que eu pinchaba moito. Estou falando na Edade Media, o sea, o século pasado. R.E.M. Automatic for the People, automáticamente para a xente. Queen en Half Speedmaster maravilloso, con relieve, unha edición que te flipas en Half Speedmaster con un canto que se vai a ver ali donde o poñas no moble. E este trae a Ibrahim, ¿no? Sí, Mustafa se chama a canción. Ibrahim, la, breath for you. Que non é o Freddie Mercury? Pois chica, no. Se alguén é Freddie Mercury hoxe en día é Rodrigo Cuevas. E pechamos con Metallica, cando eran unhas niñatas enfadadas, que logo evolucionaron tamén e se fixeron máis musicais, máis ven a orquesta pa aquí, venga, la Enter Sandman, álbum negro e tal. Pero isto é Kill Them All,
un disco de cando eran metaleras. E vos queremos moito, moito. E se non se nota é porque disimulamos moi ben. Pasade por Río Lagares na Rúa Falperra 16 en Vigo. E se queredes antes, pipeades na páxina riolagares.gal.